apostando polo comercio, demostrando que tiñamos todo a nosa vida, as nosas cafeterías, tendas de moda, somos testemunhas de que aquí nos podemos un comercio variado e variado, onde atoparás desde a panadería de cerca ata o techo de artesanía que andas buscando. A confianza no comercio local, o mellor poden considerar, nunca se perdeu. O noso comercio, seguro, cómodo e de calidade, dá resposta ás túas necesidades. Ven e merca no comercio local de Arcos, porque en Arcos temos todo.
En Ames demostramos que somos quen de superar retos, gracias a ti, que apostas polo teu, polo que tes ao teu carón. Sabes que tes moito por descubrir dentro do teu concello, camiñando polas nosas rúas, contemplando o noso traballo e desfrutando dos produtos e dos servizos do noso comercio, das cores do noso mercado. Un concello que aposta polas zonas verdes, respectuoso co entorno e que coida da súa xente. Estamos superando este gran desafío xuntos e xuntas, cóbado con cóbado, apostando polo comercio local. Démonos conta de que tiñamos todo á nosa beira, as nosas cafeterías, librarías, tendas de moda, decoración, froiterías, todo ao noso alcance. Somos testemunhas de que aquí dispoñemos dun comercio forte, variado e dinámico, onde atoparás dende a túa panadaría de sempre ata a peza de artesanía que andas a buscar. A confianza no comercio local, onde mellor poden aconsellarte, nunca se perdeu. O noso comercio, seguro, cómodo e de calidade, dá resposta ás túas necesidades. Ven e merca no comercio local de Ames, porque en Ames témolo todo.
Infatti, solo eso.
Va rebote, va rebote.
¡A rebote! ¡A rebote! ¡A rebote! Alargado. ¡Vamos, vamos! ¡Vamos, Perú! ¡Ojo al rebote! ¡Ojo al rebote! ¡Ojo al rebote!